que tal? Benvidos agora a este programa de entrevistas de Canal Barbanza. Temos hoxe connosco como convidado o alcalde de Porto do Son, Luís Ojo Pouso. Hola, pastor. Moi boas, Luís. Moi boas tardes, pastor. Luís Ojo Pouso acaba de ser designado coordinador regional en asuntos pesqueiros pola coordinación do Partido Popular, non? Que tal esa nova designación, Luís, ese cargo de partido, non? Bueno, pois para mí foi unha sorpresa, porque a confianza que depositou en min o presidente Alberto Núñez Feijóo, por tanto, soy moi agradecido. Pola importancia que tamén ten a pesca no noso concello. Sabes que Porto do Son, Portosín é o porto pesquero do cerco máis importante de Galicia. Bueno, pois estamos arrastrando uns problemas do tema da cuota, bueno, pois aí poñerei o meu gran area, a miña parte, para intentar solventar estes problemas, bueno, pois que siga como pilar fundamental da nosa economía, que é en Porto do Son. Quizáis o sector pesqueiro neste momento está pasando un mal momento, non? Un mal momento, sobre todo o sector do cerco. Como está este problema? Pois aí o problema máis grande é a cuota, despois, bueno, pois entre o propio sector está dividido, que aí é o que intentamos, que todos camiñar xuntos, as cuotas, pois sabes que as marca Europa, e o que temos que conseguir, pois, bueno, pois máis cuota para os nosos pescadores, bueno, pois que tanto a cerga como o cerqueiro se unan e intentar desde a Xunta de Galicia e dende o Goberno de España pois que Europa nos dea máis capturas, e, bueno, pois, o que temos que intentar é que non haxa división entre eles, non? Que unidos consigamos, bueno, pois, tanto a cota da xarda, como a do xurelo, como a da sardiña, pois, lle desa, para que podan ter ese reparto, e ao mesmo tempo, pois, que, bueno, pois, que siga sendo, eso que che decía ao principio, non? Que siga sendo o pilar fundamental da nosa economía, o que non pode haber de divisións internas, eso sí que non, porque senón perdemos todos. Indo ao eido municipal, señor alcalde de Porto do Son, acabamos de cumprir un ano de goberno. Que balance faría vostede deste ano? Pois eu facería un balance positivo. Sacamos proxectos adiante, proxectos que levamos moito tempo, xa non só o goberno desde o ano 11, senón anteriormente. Un dos proxectos que estamos orgullosos é o Plan Xeral que levamos moitísimos anos xa redactándose desde o ano 90, 93, bueno, pois conseguímolo. Eu sempre digo que Porto é un concello singular, un concello onde ten dos cascos urbanos, Portosín e Porto Son, 10 parroquias, un rural precioso, e o que non queremos é perder a singularidade que ten Porto do Son. Entonces, bueno, pois, viñamos arrastrando dunhas normas subsidiarias do ano 94, perdón, donde xa pasaron por encima destas normas subsidiarias 3 leis do suelo, e, bueno, pois estaban moi obsoletas. Entonces, agora, pois, unha vez que está o plan aprobado, seguir crecendo, porque o que queremos nós é que seguir crecendo, pero dunha forma ordenada, sin perder esa singularidade de un pueblo pesqueiro, dun pueblo mariñeiro, desas casas pequenas, desas rúas acolledoras. En iso estamos traballando, agora estamos xa para axudicar o que é o PEPRI, para, bueno, pues, dicir como queremos seguir desarrollando, non? Para que, bueno, pues, esas fachadas, esas cubiertas, esos remates, pues, que sean o típico que é os pueblos mariñeiros e as típicas casiñas de Porto do Son. E ao mesmo tempo tamén queremos, bueno, pues, que agora tamén está no plan, o que é o parque empresarial, que, bueno, pues, Porto do Son, por desgracia, non ten a economía, non ten a industria que pode ter a nosa norte, pero queremos darlle a esas carpinterías, a esas empresas de cantería, empresas do mar que queren ali guardar os seus apeos, os seus aparellos, as súas, bueno, o que utilizan no mar. Queremos que teñan un sitio, e que por iso queremos desarrollar este parque empresarial, que non é un polígono industrial, senón un parque empresarial onde ubicar as súas empresas, porque moitas delas están ubicadas no propio casco urbano, é dicir, o que antes podía ser as aforas de Porto do Son, ora forman parte xa do que é o crecimiento de Porto do Son,
entonces moitas delas non poden desarrollar a súa actividade como quixeran, pois ao mellor en horarios, ao mellor xa porque fan ruídos, porque ao mellor son fábricas ao mellor non contaminantes, pero que utilizan produtos que ao mellor que xa o propio normativo non lle permite, e por iso queremos un parque empresarial para desarrollar esa actividade e que, desta forma, poder crear emprego. Vostede centrase sobre todo nese Plan Xeral de Ordenación Municipal, nese pexón que foi aprobado definitivamente fai poucos días, non? Sí. Non, Luís? E foi aprobado por unanimidade de todos os grupos ou non? Pois non, por desgracia non, a mí gustaríame que fora aprobado por unanimidade, e ademais, nós collemos un plan xeral e tomamos unha decisión, cando entramos no 11, o noso compromiso era, aprobar este plan xeral, non? Entón, o que decidimos foi, continuar co proxecto e co documento que estaba xa encima da mesa. Podíamos tomar unha decisión e decir, isto apartámolo, isto archivámolo e empezamos de novo. Considero que os traballos dos técnicos e os traballos dos anteriores equipos de goberno, non temos por que desconfiar deles. Entón, nós queríamos que a xente participara. Entón, que decisión tomamos? Pois aprobalo inicialmente e sometelo a exposición pública, para que os veciños de Portosón falaran. A través das súas alegacións, presentáronse sobre casi 700 alegacións, e con esas alegacións nós xa recibimos unha mensaxe. Aí, especialmente no rural, a xente quería ese crecimiento. Pero voulle que explicar, e así o fixemos, que fomos parroquia por parroquia, e eu vou explicar o crecimiento, pero temos que facer un crecimiento ordenado e ao mesmo tempo que haga unha consolidación. O que di a Lei do Suelo da Xunta de Galicia é que crecer sí, pero dunha forma que eses propios núcleos de cada parroquia que crezcan non unha casa aquí, outra a 500 metros, outra a 1000, porque despois levar os servicios é moi complicado. Queríamos seguir crecendo nese núcleo e que consolidaran. Unha vez que consolidan, o plan que sea para 20 anos, non pasa nada. É dicir, se un núcleo chega un momento que se consolida, que facemos? Puntualmente podemos modificar ese núcleo e seguir crecendo. Desta forma, o servicio que temos que prestar aos veciños serán uns servicios que seamos capaces de atendelos, porque senón levar o abastecimento de aguas, levar o saneamento, levar a luz, a recollida de lixo, é complicadísimo. Entón, unha vez que yo explicamos aos veciños, destas alegacións, máis ou menos uns 70 ou 80% estimáronse. Eu creo que é un plan moi bo. Eu creo que aí os técnicos, tanto da Xunta de Galicia, como os técnicos municipales, como os técnicos da empresa consultora galega, fixeron unha moi boa labor. E, como dicía usted, se por unanimidade, gustaríame que fora aprobado por unanimidade, pero non foi así, pero eu creo que a nosa responsabilidade era sacar o plan xeral adiante, así o fixemos. E agora seguir traballando no plan e que Portosón crezca e que Portosón durante estes 20 anos a que cree que por que non houve esa unanimidade? Por que cree que os partidos da oposición non votaron a favor deste plan xeral? Pois a verdade que non sei, non lle podo explicar, porque ademais nós tuvemos unhas reunións previas á aprobación do plan xeral, onde estuveron os técnicos, non só os municipales, senón os técnicos de consultora galega. Aí se lle explicou todo o plan xeral. Eles fixeron as preguntas que quixeron, e, eu creo que, neste caso, eu penso que por ser aprobado por nós, porque non lle contra a explicación, porque, ademais, o plan, vou a repetir, o plan non era noso, o plan era de moitos gobernos que viñen desde o ano 2003, máis ou menos, do 2000 empezou a redactar o plan xeral. Viña desde esas fechas onde traballaron moitos técnicos e traballaron moitos equipos de goberno e non encontro explicación, pero é o que lle digo, nós o que non podíamos é por non ser aprobado por unanimidade e nós fixemos todo o esforzo para que eles non o apoyaran, pero O importante é que é un plan que está aprobado e que agora a xente xa pode, digamos que pode sacar adiante aqueles que queiran facer a súa casa no núcleo correspondente, tirar para adiante. Eso ata este momento non era posible, coa aprobación do plan xeral é posible. Sí, vamos a ver, agora
o que busca a xente, xa non só os sonenses, non a xente que quere vir invertir a Porto do Son, é esa seguridade xurídica, non? Donde poder facer unha vivienda que despois non cheguen problemas. Aquí en Porto do Son, bueno, pois hai expedientes abertos da APLO moitísimos, casi 80 expedientes abertos, donde se deron licencias como galpón, e agora son viviendas, agora chegan, bueno, pois, denuncias, ábrese expedientes, e moitos deles con orden de arribo. E iso, claro, unha vez que moitos incluso son a primeira vivienda, claro, iso é unha lacra, iso é un problema gordísimo. Claro, chega unha familia onde a súa vivienda, a situación é moi complicada. Isto é o que vai a erradicar eso, que non vais a poder facer unha vivienda, vai a poder facer con esa seguridade xurídica, é o que queremos, que haga ese crecimiento tanto no rural como no urbano, pero con unha seguridade, iso é o máis importante. Falando da oposición, porque se opuxo a ese plan xeral, ou votou en contra dese plan xeral, ou algúns deles se estiveron, como é a vida política nos plenos e nas comisións de goberno? Hai diálogo, hai un entendemento, ou cales entende vostede que son as dificultades para que haxa un bo entendemento? Pois mire, por desgracia non hai moi bo entendemento. O intentamos todos os días que haba un diálogo, que haba propuestas por parte da oposición. A verdade é que, por desgracia, nos vemos cada 2 meses que son os plenos, e aí, pois hai esas descalificacións que a mí non me gustan, eses reproches. O que debíamos facer era que eles fixeran propuestas constructivas, porque ao fin e ao cabo é o que os veciños queren, pero eu pouco máis podo facer é intentar que a xente de Porto do Son non aprecie como se suele dicir, eses desprecios que se fan entre uns e outros, que iso non é o que quere ver a xente. A xente quer que lle fagas propuestas, que fagas cousas por Porto do Son, e que, despois a xente, ao final dunha legislatura, valora, sabes? Tanto estés no goberno como na oposición. Co seu voto vai a premiar a que non fai ben e vai a castigar a que non fai mal. Falábamos do Plan Xeral de Ordenación Municipal, falábamos das vilas do Son e de Portosino, que son as dúas vilas máis importantes. Cales foron para vostede as actuacións de máis relevancia dentro deste ano de goberno nas parroquias fora da vila do Son e da vila de Portosino? Mira, nós, a través da Concejalía de Relacións Veciñais, cada mes vamos visitando unha parroquia. Ven a cargo do POS, a cargo do PAS, da Diputación, ou do PAI, ou da subvención que nos dá a Xunta de Galicia, vamos parroquia por parroquia a dicirlle a inversión que vamos a facer. Unha vez que dicimos a inversión que vamos a facer, lle preguntamos, oye, vos que vedes máis prioritario? Pois o saneamento, pois o abastecimento, pois a limpieza de cunetas, pois o asfalto de pistas, pois un parque infantil, pois o arreglo da Casa de Cultura. Eles van nos dicindo, entón, iso é o que nos collemos. Unha vez que eles nos din a prioridade, pois é o que nós nos propoñemos, é o que nos realizamos e facemos. O que nos din os veciños, en case todas as parroquias, a prioridade é o saneamento. Algo que hai anos, ao mellor, se decía que non daba votos, que era enterrar tubos, agora non. Agora a xente valora o saneamento, xa non só porque agora é un problema, donde vacías unha fosa séptica, donde vacías un pozo negro, donde o vertes, que agora non se pode facer o que se facía hai anos. Entón, a xente iso, que o ten moi en conta, e máis a xente moi consciente de que non podemos contaminar. Temos unha ría cunha riqueza enorme, onde moitos dos nosos veciños onenses se ganan o seu pan de cada día, ben, como falamos ao principio, da pesca, ben do marisqueo, e a xente sabe que non podemos seguir vertendo as rías. Ao mesmo tempo, o saneamento, abastecimiento, limpieza de cunetas, limpieza de pistas. Mira, a xente, en este momento de crisis, que nós cando fixemos o noso programa, fomos moi prudentes, a xente non che perdonaría que foras a facer unha obra faraónica a unha parroquia e que non lle atenderas os servicios básicos. Moitas veces son cousas que para eles son máis importantes.
Mira, eu sempre digo que unha persona que sale da súa propia vivenda e todos os días pase por un bache, acórdase todos os días de ti. Ese é o máximo problema deles. Eso que lle hai que arreglar. Ao mellor, pois non podemos darlle unha aglomerada á pista, pero simplemente con que o baches, e así non lo piden, oye, pois non podemos asfaltar, non pasa nada, bachemos, poñe aquí algo a este bache que é o que me molesta a mí todos os días. Pois a limpieza dunha cuneta. Ahora estamos entrando na época estival, no verán, bueno, pois estamos ca limpieza de cunetas, e desbroces, accesos ás playas, eso que a xente nos pide, decir, cousas pequenas, pero cousas do día a día e que de verdade é o que lle afecta a eles. Falaba do saneamento, un dos piares fundamentais que se está levando a cabo, non? Está funcionando a depuradora de Porto do Son, non sei a nova depuradora de Baroña se vai a estar operativa pronto. Que pasa ca depuradora tamén, ou con aquela estación que hai que lle ia a dar servicio a Xuño, Camaño e San Pedro de Mundo? Mira, nós, como lle dixen antes, para o noso saneamento é un dos obxectivos número 1. Eu me comprometín cos veciños en esta legislatura, pois, ir ao saneamento integral do Concello de Porto do Son. Pois empezamos desde Miñortos ten saneamento, unha gran parte de Neva ten saneamento, descartando xa o que é Portosín e Porto Son, os núcleos urbanos, estamos cas parroquias. Depuradora de Baroña está xa funcionando. Mañán mismo teño unha reunión ca conselleira Beatriz Mato a 1 da tarde para firmar xa o convenio da depuradora de Camaña e Xuño. Eso xa está a punto de adxudicarse. Mañá firmamos o convenio. E a continuación xa estamos ca depuradora de Queiruga e a continuación a de San Pedro. Salvo algún punto, algún núcleo, algunha vivienda que, bueno, pois, ao mellor está por baixo da cota do colector, en esta legislatura vai quedar todas as parroquias do Concello de Porto do Son saneadas, pola importancia que eso nos leva ao saneamento. Xuño e Camaño hai unha inversión de casi 500.000 euros. Como sabe usted, pois hai unha depuradora xa feita que nunca se puxo a funcionar. Eso vai ser a facer unhas pequenas reformas para que en este momento non cumpliría a normativa. Temos que meter a corriente eléctrica. Do resto, bueno, pois xa ao mellor antes de que remate o ano xa está funcionando gran parte do núcleo de Xuño e unha gran parte tamén do núcleo de Camaño. É o que digo, pois pode quedar unha vivenda, esa que quedan por debaixo do colector, pero bueno, que facemos despois nós? Pois nós, co Fondo de Compensación Ambiental, unha subvención que nos damos polos muiños eólicos que ten o Concello, pois que normalmente cada ano nos dan sobre 80 e 100.000 euros, pois vamos a eses pequenos núcleos, pois a mí un núcleo pequeniño de Camaña, un núcleo pequeniño de Nebra ou de Baroña, e vamos completando, e así, xa digo, casi o 100%, ao final desta legislatura, o saneamento integral do Concello de Porto do Son vai ser unha realidade. Cree vostede que dentro desta legislatura, dentro de 3 anos, estea saneado o Concello 100%, o Concello de Porto do Son? Sí, porque mira, agora quédanos Queiruga e quédanos San Pedro de Muro, e do resto, vamos, está nunha altísima porcentaxe saneado. Dígolle, bueno, salvo aquelas viviendas que ao mellor teñen o problema de que están moi por debaixo do colector, porque vamos a ver, cando entramos no Concello no ano 11, pois, bueno, Porto do Son saber que é un concello moi largo, onde foi crecendo ao largo de 550, con moitos pequenos núcleos, e, bueno, pois, tivemos que ir facendo puntos de bombeo, e estamos tamén valorando que en algún sitio, ao mellor, pois incluso é máis económico meter unha microdepuradora que ao mellor facer un punto de bombeo. Os puntos de bombeo, pois eso, son moi costosos porque o seu mantenimento é moi costoso porque, bueno, pois os bombeos levan, bueno, pois esas bombas enormes onde consumen moita energía eléctrica e, bueno, pois xunto con Aguas de Galicia, pois estamos baraxando ao mellor en eses núcleos, ao mellor de 15 viviendas, pois ao mellor meter unha microdepuradora e con isto vamos a solucionar eses pequenos núcleos que ao mellor están por debaixo da costa do colector. Na súa parroquia en Baroña xa hai unha depuradora que foi levada a cabo pola un plan especial da Deputación da Coruña, non? Que tal está funcionando esa depuradora? A verdad que moi ben, mira, está funcionando moi ben e a parte que nos sirve de muestra
por o resto das depuradoras. Estábase falando da depuradora de Baroña de vir impulsada hacia a depuradora de Loreto. Como funciona moi ben esta depuradora de Orellán, que colle o núcleo de Penas, Tarrío e Orellán, e a verdad que nos sorprendeu moitísimo, non? Entón dixemos, oi, para que vamos a gastar en puntos de bombeo, por eso lle recordo o gasto que leva os puntos de bombeo, para que vamos a gastar tanto? Microdepuradoras, e a verdad que están, bueno, que digo, unha vez que comprobamos o ben que funcionaba esta depuradora, a través de, bueno, pois estes son as depuradoras de anillas, se o lle chaman, ou así, de filtros que vai está rotando continuamente, e a verdad que moi ben. Entonces, o que funciona, funciona, así Aguas de Galicia, pois fixo a de Baroña. Bueno, esta de xuño non se vai a facer porque xa están aquelas instalacións, pero San Pedro e Queiruga se vai a facer así. Para todo isto é importante ter cartos, non? E ter a axuda das institucións, tanto da Deputación da Coruña como da Xunta de Galicia, como de outras institucións a nivel europeo. Como está ese tema? As inversións que poida haber de outras institucións, non só para saneamento, senón para outras obras importantes en Portodos, non? Pois mira, por parte da Xunta de Galicia, a verdad que estamos moi contentos porque está facendo unhas grandes inversións en Portosón, como o das depuradoras que estamos falando, ven a través do Fondo de Compensación Ambiental, ven a través de distintas axudas, tanto ao mellor de Consello de Medio Ambiente como de estradas, que están facendo o problema que tiñamos aí na Arnela, co muro de contención que tuvemos cando fixemos a pasarela, co geotécnico detectamos que ese muro se estaba marchando. Estamos, bueno, moi contentos. E despois da Diputación, pois, oye, tamén estamos contentos neste momento, porque as inversións que está facendo, tanto a través do POS, como os do PAS, como do PAI, incluso algunhas axudas como a de Medio Ambiente, están seguindo criterios do POS, que é un reparto que se fai por número de población, por número de parroquias, por parroquias, quer decir, por viviendas no rural, e, bueno, pois, neste momento, nos este ano, a través da Diputación vamos a invertir casi 1 millón de euros entre POS, PAS e PAI, axudas de Medio Ambiente, e a verdad que estamos moi agradecidos e moi contentos. E agradecidos tamén ao goberno tanto do PSOE como do Bloque da Diputación, que consideramos que é un criterio xusto para todos os concellos, e así o transmitimos, e teño que agradecerlle, vamos. Ben, o Concello de Portodosón ten 2 diputados na Diputación da Coruña, non? Os mesmo é diputado polo Partido Popular, e está Ángela Franco tamén como diputada de Benestar, Servicios Sociais e outros, non? A relación coa Diputación perfecta, non? Sí, porque ao final a idea de facer as inversións no Concello, cumplir con esas demandas que nos piden os veciños, pois é tanto pola miña parte, como diputado do Partido Popular, como Ángela Franco, do Bloque Nacionalista Galego, pero direlle máis, incluso, bueno, pois, eu creo que hai unha boa sintonía, quer decir que, bueno, xa non é da hora, senón que viña de antes a Diputación da Coruña, o ben que funcionaba e funciona, atender a eses concellos, especialmente a eses concellos de menos de 20.000 habitantes, que é o principal. É dicir, os concellos grandes teñen outras maneiras de financiarse que non teñen os pequenos. Consideramos que é moi bo que atendan os concellos canto máis pequenos mellor. E nós entramos nun deles. Ben, pois estamos a falar co alcalde de Portodosón, o Luís Souto Pouso, e deixamos uns minutos para a publicidade, non se vayan, que aquí estaremos.